Neste segundo vídeo imos ver as funcionalidades que ofrece Avalar Móvil, a aplicación que permite ás familias seguir a actividade educativa dos seus fillos dende o dispositivo móvil. Despois de instalar a aplicación, como explicamos no vídeo anterior, entramos en Avalar Móvil. Se fai tempo que non accedes e non lembras o teu contrasinal, podes recuperalo empregando a opción Esquecín o meu contrasinal. Introduce o teu número de teléfono e preme en enviar. A continuación, recibirás un SMS cun código de 9 dígitos que debes teclear. Preme agora sobre reenviar código. Xa podes introducir un novo contrasinal. Recorda que o debes escribir dúas veces para confirmalo. Preme logo no botón aceptar. Xa tes novo contrasinal? Agora sí, podes entrar na aplicación. Na pantalla inicial aparecen os datos dos fillos e fillas que teñas escolarizados en calquera centro educativo de Galicia. Para acceder aos datos académicos non tes máis que premer sobre o seu nome e entrarás nunha pantalla que mostra os datos persoais do alumno ou alumna. Para acceder ao menú da aplicación debes premer sobre o botón da esquina superior esquerda da pantalla. Pulsamos sobre o menú o centro e accedemos á información do centro. O enderezo, o teléfono, a páxina web... Preme sobre o botón superior de menú para ver outras opcións. No primeiro apartado, cualificacións, podes consultar, como o seu nome indica, as cualificacións de calquera das avaliacións realizadas ata este momento. Desde o menú Faltas, podes consultar tanto as faltas de asistencia como as faltas de conduta. Fíxate que na parte inferior hai dous botóns titulados Asistencia e Conduta. Na pantalla das faltas de asistencia visualizas en vermello as faltas non xustificadas e en verde as que están xustificadas. Imos ver como podes xustificar unha falta. Preme na icona do lápis que se atopa na parte superior dereita. Elixe a falta que queres xustificar. Escribe o motivo da xustificación. Se é necesario, incluso podes axuntar unha imaxe do documento xustificante. Finalmente, preme en aceptar. No seguinte apartado verás os avisos e incidencias. Esta información é enviada dende o centro educativo. Nesta pantalla podemos comprobar se recibimos algunha notificación. Preme sobre o aviso que queiras ver e despois de visto o elemento móstrase como consultado. No apartado horarios podes consultar o horario de clases por materia, dos teus fillos ou fillas. No calendario podes consultar os días letivos, non letivos e tamén festivos. No menú Titorías podes solicitar unha visita de titoría con calquera dos profesores do teu fillo ou filla. Preme na parte superior dereita da pantalla e selecciona o profesor o que lle queres solicitar a titoría. Agora selecciona a data e a hora da cita. Escribe o motivo da solicitude e preme en aceptar. Neste momento, a cita queda rexistrada e pendente de ser aceptada polo profesor. Cando sexa aceptada, verás un aviso no menú Titorías. No apartado de mensaxería podes consultar as mensaxes que che envían dende o centro. Estas mensaxes poden ser de diferentes tipos, privadas ou públicas. As privadas xogan con información persoal do alumno respetando a súa privacidade, mentras que as públicas trátanse dunha comunicación xeral para todo o grupo. A
As mensaxes poden admitir ou non resposta, segundo o considero remitente. No caso de que si admita resposta, dispós dunha caixa de diálogo na parte inferior para respostar. Podes localizar as mensaxes pendentes de ler pola notificación vermella que aparece na icona da mensaxe. O profesorado tamén pode abrir salas de chat para calquera tema que considere. Saídas, excursións, eventos, debates... Lembra que para participar no chat debes aceptar entrar na sala. Por último, tamén podes configurar os axustes na icona con roda dentada, que se atopa na parte inferior dereita da pantalla de menú. As opcións disponibles son seleccionar idioma, cambiar as notificacións de tipo push que desexas recibir de xeito automático no teu móvil, consultar a versión da aplicación, a política de privacidade ou enderezo de contacto para consulta ou incidencias da aplicación e cambiar o contrasinal. Estas son as funcionalidades das que dispós para comunicarte co profesorado do teu fillo ou filla a través da aplicación Avalar Móvil. Agardamos que che resulte de utilidade. Deica pronto!